Ece, que tal, tío? Son Federico, como andas? Que pasa, Fede? Que faz? Nada, mira, que estaba pensando en aproveitar o día, que está un día fantástico. Ti que faz hoxe? Pois vou camiño do Ézaro, vou ali a ver se fago o recorrido novo, a darlle unha volta que xa se acerca a data e a ver se vamos perfilando as cousas. Home, pois mira, se non te importa, xa vou contigo e facémolo xuntos. Pero, a ver, ti estás preparado? Pois mira que eu non ando con caralladas, eu vou rápido. Bueno, mira, hase de ver, vale? Cando cheguemos ali arriba xa veremos quen está máis rápido, vale? Vale. Usain Bolt. Bueno, já nos conocemos. Veña, pois vémonos aí na praia do Ézaro aí en media hora, vale? Vale, media hora logo. Vale. Oi, que carallo, para non quedamos en media hora. Eu xa te dixen que andaba moi rápido. Vamos, Ece, vamos, vamos, veña. Veña, arriba. Que? Cando vexas, non sei, acabamos, Una lata de trabajar. Fede, levanta o pé, ó. Que? Voy a acabar rapidiño, non? Ibas moi rápido, xa vexo. Onde tes o chimpín, tío, chao? Ti levas un chimpín Mira, aí. chimpín, Levas o chimpín, ó. O segredo non está aí, sabes onde está o segredo? Aquí, aquí, mira. Toma, barritas energéticas, vaille dando que falta chan de facer daqui a xullo. Faltaba, home, era que faltaba. Principiantes. Tens moito que roer daqui a xullo,